Vengo con esta bonita panorámica da habitación donde me estou aloxando. Xa vedes, ultramoderna, moi bonita, moi ben decorada. Pois saúdo xa no día previo da carreira. Estamos a domingo, a carreira mañá luns, que aquí é un día festivo, é o Patriots Day. Estou na fase de preparación de cousas. A parte máis friki para os que non estades habituados a correr maratóns nin a preparalos. E digo máis friki porque como unha especie de rito para algúns de nós, vos vou a contar un pouco en que consiste o meu rito, é dicir, prepararme todas as miñas cousas e vos vou a ir ensinando que hai por aquí. Bueno, empezamos polo importante. O importante é a roupa que un vai levar na carreira. Obviamente a camisola co dorsal, a camisola oficial do meu equipo, que mando un saúdo ali para todos eles. E aproveito tamén para mandar outro saúdo a todos os compañeiros que entrenan comigo no Parque da Canuda. Continúo. Bueno, a roupa, como se prevé que o día vai a estar así entre nubes claros pero con frío, pois todos os accesorios necesarios para o frío. Que si o pano para o pescozo, que si un gorriño para a cabeza, que despois a decidirei se o poño ou non. Unha camiseta interior, os manguitos, os guantes, os calcetíns un pouco gordiños para o frío e os neumáticos. Esta é a decisión que saberemos se está ben tomada ou non está ben tomada. Tiña dúas zapatillas para elixir. Ao final, decantéme por estas, que son bastante novas, pero teóricamente teñen que funcionar ben. Na sección de complementos do corredor, temos o GPS, o reloxo que vou a levar, e este que está aquí, por si o meu GPS lle dá por facer o tonto e non funcionar, que a veces lle pasa, entonces este é un de reposto, por si acaso. A parte do GPS, tamén o pulsómetro, co cal a banda para o pulsómetro, bebida para antes da carreira, para estar ben e non pasar sede, que iso sería fatal, é dicir, hai que estar ben hidratado antes. Uns cantos potingues, esta é unha crema que uso para darme unhas masaxes e quecer os músculos. Esta é para despois da carreira, que ten ese color verde, e unha crema de frío, e isto é vaselina para darse nas partes que poden sufrir roces. Despois, un cinto que levarei, como vedes aquí, con un par de botiños moi pequeniños, que pensaredes que non chega para unha carreira 42 km, pero realmente nesta carreira, cada milla, que aquí o marcan todo por millas, temos postos de hidratación con auga e con bebida isotónica, que é da mesma marca e do mesmo modelo que ese que teño aí. Así xa vou habituando o corpo. Entón non necesito levar botelliñas de auga. Estas son para levar isto que está aquí, que espero que me faga voar cando un xa non ten enerxías. Es decir, si cumple o que di, me dá alas. Que diría outro. As gafas, que últimamente estou correndo sin elas, pero bueno, aí quedan. Despois, outro complemento interesante, todo o que vedes aquí. Todo o que vedes aquí é roupa vella de correr, que tiña por casa, que xa non uso, e que vou levar posta en o tempo hai que esperar, porque realmente na zona de saída estamos un par de horiñas, e despois na zona xusto esperando a que den un momento de saída sigues esperando e por medo a pasar frío é mellor levar aí unhas cuantas capas e despois xa veremos cantas me poño e as irei quitando e as vou tirando. Normalmente nestas carreiras grandes suele haber un servicio de recollida e donan despois toda esta roupa a beneficencia. A bolsa amarela esa que polo Facebook Lili me preguntaba que era, é a bolsa donde meteremos as cousas para darlle a organización que despois nos levan a Tameta. E a Tameta me levarán pois unha camisola técnica de manga larga para non coller frío, pois o chándal tamén oficial do equipo, e unha toalla para secarme. E bueno, chega, creo que chega. Despois hai algunha cousinha máis por aí e tal, pero basicamente iso. O almorzo que como nos levantaremos moi cedo, sobre as 4 da mañán, o cal para min vai estar moi ben, porque agora que me estou levantando todos estes días, o almorzo levarei conmigo e tomarei ali, ademais mo traio sempre de alá, co cal o almorzo meu é como outra parte do rito. E algunha cousiña para picar así, pero todo moi sano. Bueno,
Nada máis. Supoño que o seguinte vídeo o gravarei na zona de saída, vos enseñarei aquilo e, bueno, probablemente antes da saída, todo o proceso este en a meta, esperemos. Así que estad atentos que aínda queda máis. A ver si teño boa cara ou mala cara ao final da carreira. Seguiremos informando dende Boston e como me despido ensinándovos un pouquiño o maravilloso sol que temos hoxe e a verdade, cando pega o sol, se está moi ben, pero o vento, uff, chégalle, Bueno, o dito. Que teñades boa noite e eu tamén. Sigo informando. Chao.